Consumo as horas en Maianca, o meu non lugar predilecto. A soidade alí aliméntase das aromas, como do recordo. Son moitos os que se achegan a Maianca como usufructuarios dos seus atributos, pero poucos os que reclaman a esencia. Porque Maianca non é Maianca, é un sen nome, un sen rostro, un corpo sen unha silueta definida. Maianca é unha idea, unha criatura que nunca naceu, pero que existe porque penso nela, porque acaba, de algunha maneira, posuíndo os corpos que se aproximan a Maianca. É ese non ser que reclama para si todos os impulsos. Os días, as estacións, as mareas levan o nome de Maianca, os aromas, a humidade, a dor, son portadoras tamén do seu nome, que é, a un tempo, figura retórica e a concreción dunha idea. Maianca é unha e todas as formas, é un e todos os seres, conciencia e consciencia de si propia e de todos e todas nós, porque Maianca é a terra, a nai de todas as nais, dos homes e das mulleres que nalgún momento chegaron a Maianca. É a un tempo cada unha delas, cada un deles. É, á súa vez, o embrión que se xesta en Maianca e que se expande. Ela naceu o día que repetín para ti o seu nome, Maianca.